Es como ya... Pois empezamos cando me digades. Sí. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitas grazas por acudir a esta roda de prensa despois do Consello da Xunta. Son bastantes os asuntos dos que lles vamos a dar conta, espero poder ofrecerlle toda a claridade necesaria. Empezamos con un asunto da propia Consellería de Presidencia, que son os reforzos de policías locais. Estamos en plena temporada estival e dende a Xunta traballamos, como cada ano, por reforzar a seguridade nos concellos turísticos nos que se multiplica a poboación durante estes meses de verán. Dende o ano 2012, a Xunta de Galicia investiu 1 millón de euros en axudas a estes concellos que no período estival contratan auxiliares de policía local. Tal e como se informou no Consello de hoxe, a Xunta destina este ano 145.000 euros a impulsar a contratación de auxiliares de policías locais en 11 concellos turísticos. Trátase de Baiona, Cambados, Cangas, Ogrove, A Guarda, Miño, Monforte de Lemos, A Pobra de Carabiñal, Pollo, Sanxenxo e Vilagarcía. Son todos concellos declarados municipios turísticos con máis de 5.000 habitantes e que teñen, lóxicamente, un corpo de policía local. Como novidade este año se sube a cuantía que poden obter estes concellos, que será entre 8.000 e 21.500 euros para sufragar parte destes gastos de contratación. A cuantía calcúlase tendo en conta a porcentaxe que representan as prazas hoteleiras en cada concello en relación á cifra de poboación. Por exemplo, no Grove e Sanxenxo, onde as prazas supoñen o 75% da poboación que hai no concello, reciben o máximo, que son 21.500 euros. Baiona, onde as prazas hoteleiras supoñen un 40% da poboación de dereito, reciben 18.500 euros. E os que teñen unha porcentaxe de prazas hoteleiras por riba do 20%, A Guarda, Miño, Pollo, contan cunha chega de 10.000 euros. Nos que as prazas representan menos do 15%, Vilagarcía e Monforte teñen 8.000 euros. En definitiva, a Xunta aposta un ano máis por colaborar coa Administración local e reforzar a seguridade nas zonas máis turísticas da comunidade. En relación ás infraestructuras, temos un convenio, o Consello aprobou un convenio co Concello de Coristanco para humanizar e mellorar a accesibilidade de 3 prazas do Concello. Un convenio por 335.000 euros, dos que a Xunta chega ao 70% e o Concello o 30% restante, 100.000 euros. En concreto, se actuará nas prazas de San Antonio, Cruceiro e tamén na praza de San Roque. Se vai levar a cabo unha unificación dos espazos para mellorar a accesibilidade, plantación de árbores, instalación de novos bancos, farois, ampliar as beirarrúas, habilitar carris bicis, etc. En definitiva, o que facemos dende a Xunta é colaborar unha vez máis coas entidades locais para mellorar os servicios aos que ofrecen aos cidadáns. Isto entra dentro dos plans URBE que a Consellería de Infraestructuras financia. En relación coas infraestructuras, seguimos, pero neste caso deportivas, se trata de fomentar o deporte entre os rapaces que é, como saben vostedes, unha das prioridades da Xunta de Galicia. Se a pasada semana dábamos conta dunha nova edición do programa Xogade para os rapaces entre 6 e 16 anos de Galicia, nesta ocasión falamos da mellora das instalacións, neste caso do Polideportivo de Sandiás. O Consello autorizou a asinar un convenio coa Diputación de Ourense e o Concello de Sandiás para pechar unha pista cuberta que existía no Concello, convertilo nun pabellón polideportivo a carón do colexio desta localidade. Son 400.000 euros, dos que a Xunta aporta 180.000 a través de dúas consellerías, Educación e a Consellería de Deportes, e 110.000 a Deputación de Ourense. As actuacións teñen unha duración de 5 meses, e se trata de pechar perimetralmente o pabellón, ampliar as instalacións para dotalo de vestuarios, ximnasios e aseos. Deste xeito, seguimos dotando a toda a cidadanía de infraestructuras deportivas modernas e accesibles para promover a práctica do exercicio. Seguindo na Consellería de Presidencia e tamén no eido de mobilidade, pero tamén no eido educativo, se firma un acordo para apoiar as entidades que atenden a alumnos con discapacidade.
O Consello aprobou incrementar un 11% a partida para financiar o servicio de transporte escolar adaptado que realizan 17 entidades galegas e do que se benefician máis de 450 alumnos en toda Galicia. Serán máis de 1,8 millóns de euros para apoiar as asociacións que teñen que levar a cabo este servizo. En concreto, sufragamos o traslado dende o domicilio do menor ata o colexio e tamén ata o centro escolar e do colexio a entidade na que acude para a rehabilitación ou terapia cando coincida en horario escolar. No ámbito de cultura, temos varios asuntos. O primeiro dele é un balance do Plan de Arquivos da Xunta de Galicia. Son con outra iniciativa, tamén no eido cultural, que pasaría a decir a continuación. Como saben, hai 23 arquivos en Galicia, 12 arquivos en cada unha das consellerías, o sea, 12 arquivos, un en cada consellería, 6 nas delegacións territoriais, 4 arquivos históricos provinciais e o Arquivo de Galicia na Cidade da Cultura. O Consello avaliou un informe que revela que xa se executaron máis de 100 medidas do Plan de Arquivos da Xunta 2022-2026, cando imos no ecuador desta iniciativa. Son moitas as melloras realizadas, pero voulles dar algúns datos. Incrementouse un 7% a partida destinada á compra de mobiliario, celebráronse 2 procesos selectivos para a ampliación do persoal que traballa nestes arquivos, impulsouse un borrador de decreto para regular a xestión destes espazos, que consideremos ou intentaremos que este aprobado antes de final de ano. Destinamos 1 millón de euros en 2 anos a promover a digitalización de documentos e instalouse unha nova ferramenta de xestión que comparten diferentes arquivos. Outro dos proxectos dos que quería darlle conta é que tentamos ou seguimos tentando garantir que sexa posible usar a lingua galega a través de calquera plataforma tecnolóxica. Nun mundo cada vez máis digitalizado, é preciso desenvolver ferramentas para poder usar o idioma que un utilice de forma habitual. Con este objetivo, pusemos en marcha xunto á Universidade de Santiago o proxecto NOS no ano 2021. E hoxe damos un paso máis. O Consello deu o visto prace para poñer en marcha 2 novas medidas ao abeiro deste proxecto NOS para mellorar a interacción do galego no eido digital. Falamos de incluir melloras no traductor gallo e, en segundo lugar, integrar unha voz femenina que posibilite escoitar en galego todo o contido da web da Xunta. Estas medidas poñeránse en marcha de xeito piloto nas seguintes semanas e súmanse a outras xa implantadas como un sistema de recoñecemento da fala, unha app que permite converter a texto a voz ou un xerador automático de descripcións textuais. O proxecto NOS trátase dunha iniciativa clave para fomentar o uso do galego no mundo digital. Por iso reclamamos ao Goberno que cumpra co prometido e achegue tamén toda a financiación que lle corresponde polo PERTE da nova economía da lingua. A día de hoxe temos recibido 2 millóns de euros dos 15 que inicialmente se comprometeu o Goberno con este PERTE. Pasamos agora á política social, en concreto as axudas para vítimas de violencia de xénero. No eido social fixemos un balance sobre a axuda mensual que a Xunta chega ás vítimas de violencia de xénero, en o que Galicia é un referente en toda España. Trátase dunha axuda entre 200 e 800 euros ao mes para promover a súa independencia económica respecto aos maltratadores. Somos a única comunidade que concede esta axuda de maneira ininterrumpida durante un máximo de 12 meses. O informe avaliado hoxe no Consello revela que o número de mulleres que recibiron esta prestación medrou un 19% no ano 2023, ata as 678 mulleres. Recibiron axuda 3 de cada 4 solicitudes e destinamos 5,6 millóns de euros a estas achegas, un 11% máis. En canto ao perfil das persoas beneficiarias desta prestación periódica, sinalar que máis do 70% son de nacionalidade española e teñen menos de 46 anos. Case un 55% teñen fillos ao seu cargo e o 75% delas son desempregadas. Nos 6 primeiros meses deste ano 2024 xa levamos concedidas 376 axudas. E entre o ano 2009 e o 2023, o Executivo Autonómico destinou 52 millóns de euros para o mantemento destes pagos mensuais. Multiplicou, por tanto, o orzamento
por 3 destinado a este fin, pasando de 1,9 millóns de euros que tiñamos no ano 2009 a 5,6 millóns de euros que temos nesta última convocatoria. Ademais, na Xunta de Galicia, como administración responsable, levamos a cabo unha política de tolerancia cero contra calquer tipo de violencia contra a muller. A loita contra a violencia de xénero é un traballo no que está involucrada toda a sociedade e no que as administracións temos, ademais, que dar exemplo. Por iso, o Consello aprobou hoxe un protocolo para aplicar na propia Administración Autonómica e protexer as empregadas públicas vítimas de violencia de xénero. Queremos protexelas no seu ámbito laboral, informarlle de todos os recursos que teñen a súa disposición e acompañalas durante todo o proceso. Cales serían os pasos a seguir no caso de que se comunique unha situación de violencia de xénero na Administración. O Servicio de Persoal do seu departamento ten 48 horas para entrevistarse coa vítima e informala sobre as medidas laborais e sociais contempladas no protocolo, guiala sobre como solicitar estas medidas e acompañala en todo momento. Entre as medidas que poden acollerse están as que xa figuran na regulación de traballo dos empregados públicos, como o traslado de posto de traballo, a reducción de xornada ou a posibilidade de teletraballar. Pasamos agora á Consellería de Medio Rural con un balance das axudas que ofrecemos aos apicultores. Tal e como revela un informe avaliado hoxe polo Consello, a Xunta destinou 9 millóns de euros a apoiar a apicultura na última década, o que permitiu duplicar tanto o número de explotacións como o número de colmeas. En concreto, agora hai 2.200 explotacións que reciben algunha achega. En 2015 estábamos falando de 1.000. E máis de 200.000 colmeas que foron, de algún xeito, subvencionadas. De feito, o vindeiro martes sairá no Diario Oficial de Galicia a resolución da convocatoria deste ano, na que destinamos 1,5 millóns de euros a apoiar 2.200 explotacións. Estas achegas as poden empregar para loitar contra a vespa velutina, para mellorar a alimentación das abellas ou medidas tamén para revitalizar as colmeas. Na Consellería de Emprego temos varios asuntos dos que tamén lle paso a dar conta. O primeiro, para visibilizar e avaliar o impacto positivo da economía social na comunidade autónoma. Como saben, falamos dun modelo de negocio sustentable que axuda a fixar población no territorio e no que Galicia é referente en toda España. Representa o 7% do PIB galego e só o sector das cooperativas facturou 3.000 millóns de euros o ano pasado. Queremos seguir promovendo este tipo de proxectos, por iso o Consello autorizou a asinar un convenio coa Universidade de Santiago para crear o primeiro portal estatístico sobre a economía social en Galicia. É dicir, queremos obter unha fotografía do sector na nosa comunidade que será actualizada de forma continua. Para iso vais habilitar unha web na que poder consultar o número de empresas de economía social, o número de traballadores ou incluso a súa ubicación xeográfica. Dotar, ademais, a esta ferramenta de distintas posibilidades para poder facer análisis comparativos por territorios, por períodos de tempo, sobre actividade, sobre resultados, etc. O obxectivo é que o portal estatístico sobre economía social este en marcha antes de que finalice este ano. Poderán beneficiarse dos seus datos tanto administracións como empresas, investigadores ou calquer cidadán. Seguindo no ámbito do emprego, seguimos cun acordo para mellorar a inserción laboral das persoas desempregadas. O Consello aprobou incrementar hasta os 9,3 millóns de euros as axudas para promover a contratación de persoas sen traballo por parte de entidades da área de servicios sociais. O obxectivo é promover a contratación de 500 desempregados. Serán contratos de 9 meses a tempo completo ou de 12 meses a tempo parcial. Cada entidade recibirá ata 18.200 euros por persoa contratada. E rematamos este bloque cun acordo para impulsar un comercio e unha artesanía máis sustentable. O Consello acordou destinar 1,2 millóns de euros a unha nova edición de axudas para potenciar a transformación verde dos sectores comerciais, artesáns e das pemes textiles de Galicia. Queremos que teñan en conta a protección ao medio ambiente en todos os procesos, dende a elaboración dos produtos ata tamén os envases nos que se lle entregan aos clientes. A principal novidade desta edición é que se habilitan 2 líneas de axuda para pemes ou autónomos do sector textil. O obxectivo é promover a reutilización de prendas para os novos produtos que se usen tecidos e materias máis sostibles
E para iso recibirán achegas para asistir a cursos, a obradoiros sobre esta temática, para mercar maquinaria que facilite aproveitar algunhas prendas ou adquirir materias primas sustentables. E no caso dos comercios e dos obradoiros ou asociacións de artesanía, poderán solicitar axudas para adquirir envases, bolsas, embalaxes de materiais reciclables. En economía, un asunto para seguir impulsando un sector clave do noso rural como é a industria forestal. O Consello coñeceu hoxe a resolución dunhas axudas polas que destinamos 4 millóns de euros a promover a modernización e sustentabilidade da industria forestal e do contra. En total, vanse a apoiar 88 proxectos a través de 6 líneas de axuda para impulsar a digitalización, mercar maquinaria ou obter certificados de calidade e medioambientais. Dende o punto de vista sanitario, por unha banda, o Consello fixo balance da execución dos fondos que o Goberno entrega ás comunidades para realizar melloras en atención primaria. Galicia percibiu preto de 31 millóns de euros no ano 2023 o abeiro do Marco Estratégico de Atención Primaria, que, como saben, divídense en 2 plans. O primeiro para a mellora da infraestructura, dotado con 26,5 millóns de euros, e o segundo para renovar equipamento, dotado con 11 millóns de euros. O Consello avaliou hoxe un informe que amosa que a Xunta destinou os fondos recibidos a mellorar a capacidade e resolución da atención primaria e o confort dos usuarios. Con que medidas? Pois dou algúns exemplos. Con diferentes obras para mellorar a accesibilidade e eficiencia enerxética dos centros de saúde, coa renovación de ata 27 salas de radioloxía e a creación de 3 novas en Rianxo, en Pontedeume e en Ortigueira, ou coa compra de novos equipos máis modernos que amplían a capacidade resolutiva dos médicos de familia, como ecógrafos, retinógrafos ou medidores de constantes vitais. E xa imos a comenzar a traballar na xestión dos 11 millóns de euros para equipamento que a semana pasada coñecemos se nos van a asignar a Galicia cara ao ano 2025. Vanse investir en dotar os centros de saúde de novos aparellos que permitan facilitar o diagnóstico e evitar a derivación aos especialistas. Por exemplo, tonómetros para medir a presión intraocular, con dermatoscopios para avaliar as lesións cutáneas ou aparellos de diatermia para os fisioterapeutas que permitan mellorar o tratamento de patoloxías músculo-esqueléticas. O segundo tema que ten que ver coa sanidade trata de garantir unha atención de calidade aos pacientes nos desprazamentos cara aos centros de saúde. O Consello acordou hoxe incrementar nun 40% o orzamento para contratar o transporte terrestre urxente e non urxente nas 7 áreas sanitarias de Galicia. É dicir, os novos contratos de licitación suman un total de 84 millóns de euros por 2 anos. Supoñen que Galicia contarán con 342 ambulancias para o traslado dos pacientes no seu territorio. Inclúen tanto os traslados ao hospital ante calquera emerxencia como os desprazamentos ambulatorios. Os novos contratos incorporan melloras nas condicións de traballo, nas horas e nos salarios. No ámbito da vivenda, unha semana máis, tomamos medidas para seguir ampliando o parque público residencial de Galicia. Temos o compromiso de duplicar o número de vivendas públicas ata chegar ás 8.000 nesta legislatura e facilitar chan para que se podan construir 20.000 inmobles protegidos. Seguimos dando pasos nesa dirección e o Consello da Xunta aprobou hoxe licitar as obras de construción de 20 vivendas de promoción pública no Concello pontevedrés de Mos. Implicará un investimento de 4,1 millóns de euros para levantar un edificio de 20 pisos no barrio de San Eleuterio Tameiga. A previsión é licitar as obras nas vindeiras semanas e telas rematadas ao longo do ano 26. Varios asuntos para reforzar, neste caso no ámbito da educación, o sistema galego de investigación e consolidar a Galicia como un referente en investigación e desarrollo. Por unha parte, o Consello autorizou hoxe destinar máis de 1,4 millóns de euros á contratación de 50 científicos dos programas estatais Ramón e Cajal e Juan de la Cierva, que pasarán a traballar nas 3 universidades galegas. En concreto, a Xunta de Galicia vai a cofinanciar a contratación de 36 investigadores Ramón e Cajal, 14 na USC, 12 na Universidade de Vigo e 10 na UDC, durante 5 anos, e vaise destinar a elo 1,2 millóns de euros. Achegaremos 36.000 euros por científico a razón de entre 6.000 e 9.000 por ano.
E a incorporación de outros 14 ao programa Juan de la Cierva, 8 na USC, 4 na Universidade de Vigo e 2 na Universidade da Coruña. Serán 140.000 euros en total, 5.000 euros por contrato o ano. Por outro lado, o Consello tamén aprobouse destinar 300.000 euros a promover a investigación de 6 científicos, neste caso, que quedaron finalistas das axudas do Consello Europeo, pero ao final non acadaron financiamento. O obxectivo é axudalos a mellorar e perfeccionar os seus proxectos para as vindeiras convocatorias. En resumo, o Consello autorizou hoxe destinar 1,7 millóns de euros para garantir a contratación de medio cento de investigadores nos campos galegos. E para seguir consolidando Galicia como referente no eido científico, o Consello aprobou hoxe iniciar o proceso de elaboración do Plan de Investigación e Innovación 2025-2027. Será a folla de ruta para potenciar o I+D+I na comunidade nos vindeiros anos. A previsión é que este elaborado e poida ser aprobado polo Consello a finais deste ano 2024. É certo que Galicia se avanzou moito no eido do I+D+I nos últimos anos. Investimos 750 millóns de euros neste sector, a cifra máis alta de toda a historia. E traballa máis xente que nunca neste eido, 12.350 personas, que supón un 43% máis que no ano 2022. Pero non nos conformamos. Hai capacidades para seguir medrando e facendo grandes cousas desde Galicia. Con novo plan de investigación queremos seguir promovendo a investigación dende a comunidade e impulsar a colaboración público-privada. Deste xeito, iniciamos a elaboración desta folla de ruta en colaboración cos centros tecnolóxicos, os investigadores e as empresas. Cales van a ser os pasos a seguir? Pois neste mes de xullo nos reuniremos con membros do sector para avaliar o plan anterior e ver os retos de futuro. Logo haberá que deseñar un enfoque estratégico do plan e redactar o anteproxecto. No eido de Facenda continuamos avanzando nos servicios digitais que ofrece a Xunta de Galicia para a realización de trámites online. O Consello autorizou hoxe destinar 5 millóns de euros a posta en marcha dun canle único para que a cidadanía realice calquera consulta ou calquer trámite coa Administración autonómica. É dicir, imos habilitar un único punto na sede electrónica da Xunta dende o que se van a poder realizar xestións, coñecer o estado dos expedientes ou modificar datos persoais. Poderán acceder de forma sinxela e dende ordenadores ou móviles. Cales son as vantaxas? Pois as vantaxas é que só terán que acudir a este servicio web para calquer trámite, sexa do departamento que sexa, que unha vez modifiquen algún dato persoal, toda a Administración terá constancia desa modificación dos datos persoais e que será máis sinxelo o acceso a unificar o modo da identificación. A previsión é que as primeiras funcións da plataforma estén en funcionamento no segundo semestre do ano 2025. É fundamental seguir facendo máis áxil o contacto online coa Administración, porque é unha vía cada vez máis utilizada. Así, no ano 2023, creáronse máis de 800.000 expedientes na carpeta cidadá. Máis dun 1,5 millón de galegos usaron a chave 365 e un 86% das solicitudes que se presentan no rexistro xa se fan de forma telemática. Cambiando de tema, aínda que tamén na área de Facenda, o Consello avaliou hoxe as iniciativas que está a poñer en marcha Galicia ao abeiro dos fondos de transición xusta. Como saben, o Goberno Central creou este plan para reactivar a economía das zonas afectadas pola descarbonización e a transición verde. Galicia ten asignados 111 millóns de euros para desenvolver proxectos na provincia da Coruña, especialmente nas comarcas afectadas polo peche das centrais térmicas de Meirama e As Pontes. Pois ben, o informe avaliado hoxe no Consello revela que Galicia é a comunidade con máis recursos mobilizados deste Fondo de Transición Xusta. Están publicadas a día de hoxe dúas convocatorias por máis de 12 millóns de euros para proxectos de descarbonización e renovación de empresas industriais nas zonas afectadas por 7 millóns de euros e para a creación de centros digitais, 5,6 millóns de euros, para avanzar na modernización do tecido empresariais. Ademais, seguimos promovendo novas iniciativas para seguir dinamizando a economía nestas zonas e imos a convocar, como moito no primeiro trimestre do ano 2025, de 3 novas axudas. Axudas para proxectos de xeración de gases renovables ou enerxías mariñas, achegas combinadas con apoio financiero para impulsar proxectos empresariais
e a terceira, unha iniciativa para mellorar a inserción laboral dos traballadores afectados polo peche das dúas centrais térmicas. Rematamos con outro asunto, tamén de Facenda, que é o balance que facemos periódicamente do grado de execución por parte da Xunta dos fondos europeos. Dende o ano 2021, Galicia ten asignados 1.545 millóns de euros dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, que, como saben, e xa dixemos, supón menos do que nos correspondería polo PIB per cápita. Aínda así, deses 1.545 millóns de euros asignados, do momento temos recibidos 1.453, é dicir, 2 anos despois do inicio do reparto, aínda non temos todos os cartos que nos corresponden a Galicia. Faltan por chegar casi un 6%, que veñen sendo 92 millóns de euros. Malia ese retraso na entrega dos fondos, a Xunta está sendo áxil para xestionar os fondos que xa temos aquí. Tal e como amosa o informe hoxe avaliado polo Consello, a Xunta xa adxudicou 1.027 millóns de euros dos MRR, case o 90% do importe está publicado en convocatorias e licitacións. Ademais, segundo os datos do propio Goberno Central, neste caso, Galicia é a comunidade con maior taxa de resolución dos fondos MRR, un 78,7%, é dicir, 20 puntos por encima da media estatal. Na práctica, iso tradúcese que a Xunta está dando apoios, gracias a estes fondos, a 53.000 persoas e 5.000 empresas ou entidades locais. É dicir, unha vez máis, demóstrase que Galicia cumpre e que está a facer os deberes en ser áxil na tramitación dos fondos europeos. Por iso queremos volver a solicitar a mesma premura por parte do Goberno Central, preocupándonos especialmente os fondos destinados á industria que se xestionan a través dos PERTE. Dos máis de 41.000 millóns de euros que ten o Estado gardados para sí en todos os PERTES, únicamente se publicaron convocatorias por 20.500 millóns de euros, é dicir, prácticamente o 50%. Eso está adxudicada unha terceira parte do total, 12.136 millóns de euros. Estes son todos os asuntos dos que queríamos trasladar que se tomaron no Consello e, se teñen algunha pregunta, pois tentaremos respostala. Bos días, Conselleiro. Tres cuestións. A primeira delas, saber por que se ausenta hoxe o presidente da reunión semanal do Goberno, se nos pode informar diso. E xa sobre outros asuntos, o primeiro, dicía a secretaria de Estado de Migracións este fin de semana na cadena SER que é ridículo debatir sobre o reparto de 300 menores cando nas Illas Canarias hai 6.000 agardando, que lle parece esta postura. E, por outra banda, quería saber se tiña alguna información, porque o Concello de Santiago acaba de anunciar un novo convenio para o Parque Comarcal de Bombeiros que cambia a ubicación de Salgueiriños a Amio, se ten algunha información ao respecto. Gracias. Bueno, pois empezando polo último, porque máis é un asunto que é da miña consellería. Efectivamente, a semana pasada tivemos unha nova reunión, xa van moitas, van innumerables reunións neste mandato e no anterior entre a Diputación da Coruña e o Concello de Santiago. Decirles que o acordo entre a Diputación da Coruña e a Xunta de Galicia é total e está cerrado dende hai xa máis dun ano e con novo cambio no Goberno Municipal houve cambios tamén na proposta definitiva de localización. A proposta do Concello de Santiago é, en vez de utilizar as instalacións que estaban iniciadas no seu momento para o Parque Comarcal, quere cambiálo de sitio. Tanto a Deputación como a Xunta de Galicia non nos opoñemos a ese cambio e si nos comprometemos a manter a mesmo acordo que tiñamos cerrado co anterior alcalde de Santiago e que nunca se chegou a firmar, que era unha aportación anual por parte da Deputación e por parte da Xunta de Galicia para os gastos de mantenimento e unha inversión inicial para poder, naquel caso, era terminar o parque que xa estaba iniciado e neste caso será para facer o parque novo. Por lo tanto, nos gustaría que finalmente se poda traducir nesa firma dun convenio que, repito, a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia estamos á espera, xa hai máis dun ano, de poder firmalo. No segundo dos asuntos, que falaba da cifra dos inmigrantes, mire, nós o temos dito sempre, non? E acaba de decir tamén o presidente esta mesma mañá. Nós somos unha terra solidaria que fará o necesario
dende as nosas competencias para que as persoas migrantes teñan unha atención digna. É certo que nos primeiros momentos faltou comunicación e faltou, pois desde logo, diálogo, non? Que parece que esta confusión inicial xa se corrixiu e a partir de agora pois esperemos que perdure no tempo, non? Dimos mostras sobradas deste asunto. E o primeiro dos asuntos que me preguntaba, a ausencia do presidente, pois efectivamente este é un goberno coral, como seguro que sabe vostede, non? No que se traballa en equipo e no que a Xunta demostra unha vez máis, e hoxe un bo exemplo que non para, que aprobou todos os sistemas con normalidade, que o presidente supervisou e examinou cada un destes asuntos como calquera outro luns, e, lóxicamente, hoxe pois, me toca a min facer esta rolda de prensa como xa me tocou en outras ocasións anteriores. Creo que eran as 3, non? Sí. Gracias. Bo día, un par de cuestións por aquí. Por unha banda, como se valora, que opinión merece que a alcaldesa da Coruña tardase un mes en declarar a emerxencia sanitaria pola crise da recollida de lixo na cidade? E, por outra banda, sendo do seu ámbito, como calificaría a imaxe que se está dando un poquinho en torno á organización do Mundial? Por un lado, o Concello de Vigo, parece que quere abrir unha fronte política ou quedar en primeira instancia fora. Despois na Coruña temos ese enfrentamento soterrado entre a alcaldesa e o Deportivo. Como se ve todo isto? Grazas. Moi ben. No primeiro dos asuntos, a semana pasada a alcaldesa, o venres, me parece que foi, pediu un informe que avalase esa emerxencia sanitaria e, por suposto, en da Xunta de Galicia se puxeron a realizalo e se enviou a semana pasada. Con este informe o Concello pode tomar algunha outra iniciativa que eu creo que é o máis importante, que se resolva este problema, que se recolla a basura que está en toda a cidade e que además está causando pois que hai contenedores queimados todos os días, coches que tamén son afectados. En definitiva, isto canto antes se resolva moito mellor para todos os cidadáns e sobre todo para a xente que vive ou pasa pola Coruña. Nos total colaboración nese sentido e esperemos que se resolva canto antes. No segundo dos asuntos, pois mire, a verdade é que este é un proceso no que as candidaturas son dos concellos. Aquí non se presentou ninguén, non se podía presentar ninguén que non fose un concello, non? E no caso de Galicia tivemos a sorte que había 2 concellos que se presentaron. Eles foron os encargados de dar todo tipo de información e son quenes tiñan a relación coa Federación e tamén co Consello Superior de Deportes, é dicir, co Goberno do Estado a través do Consello Superior de Deportes. Evidentemente, a Xunta tomou un acordo xa no ano 22 de que iba a estar, de que lle parecía ben, lóxicamente, estamos orgullosos de que puidese haber algunha sede en Galicia e que íbamos a apoiar na capacidade que nos tivéramos, non? A partir de aí, pois eu creo que lle corresponde aos concellos levar a cabo esa candidatura, ter o diálogo necesario con todas as administracións, ou neste caso tamén os equipos correspondentes, para que non haxa malentendidos. Eu espero que se solucione e que non haxa ningún problema. Así que o sábado pola mañá eu tiven a posibilidade de trasladar aos medios públicos e tamén a alcaldesa que estaba presente, que lóxicamente iban a contar si finalmente a sede da Coruña sai adiante, como anunciou a Federación Española de Fútbol, que iban a poder contar co apoio da Xunta de Galicia, como nos comprometimos no seu momento, por suposto, tanto con Vigo como con a Coruña, que esperaba que se iniciase unha nova etapa de diálogo, porque é certo que esta primeira etapa non houbo o diálogo necesario, non? E ademais poñamos como exemplo o caso da fachada marítima, onde todas as administracións estamos cómodas, onde todas as decisións se toman de maneira conxunta e ata agora non pasaba isto. Tamén advertíamos acerca da financiación e dos porcentaxes que se estaban publicando, que en todo caso non corresponden con ningún compromiso da Xunta de Galicia. Dixemos que entendíamos que se España é capaz de celebrar un mundial, o que non ten ningún sentido é que ese mundial o paguen os concellos, as deputacións e as comunidades autónomas. Supoño que, sobre todo nas cidades onde hai que facer inversións potentes, o Consello Superior de Deportes terá que estar presente tamén nesa financiación, non? E o normal é que se fixera a porcentaxes iguais. Esperando que esa nova etapa de diálogo, pois, a nova etapa empece a funcionar, de logo temos que amosar o noso agradecemento de que Galicia polo menos teña alo menos unha sede para o Mundial. Bo día, señor conselleiro.
Perdón, dúas cuestións. Nada. A primeira, bueno, tempo. A primeira é relativa a unha resolución do Tribunal de Xusticia da Unión Europea destes días referente ás autorizacións para proxectos como pode ser o de Altri. En esta sentencia di que a hora de outorgar a autorización debese ter en conta todos aqueles elementos contaminantes que poidan derivar da natureza ou da actividade desa industria e non só aqueles que se contemplen no estudio de impacto ambiental. A raíz desto, diferentes organizacións din que no estudio de impacto ambiental de Altri hai moitos destes elementos nocivos ou contaminantes que non figuran nel, que deberían figurar en base a este tribunal ou a sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Entón, a pregunta é se a Xunta tería en conta esta resolución do Tribunal de Xustiza a hora de outorgar ou non a concesión a Altri. E a segunda pregunta é se finalmente esta semana autorizará a Xunta Altri a captar auga do río Ulla. Grazas. Pois, vamos a ver, no tocante a primeira das preguntas, lóxicamente, que lle podo asegurar é que a Xunta de Galicia é extremadamente rigurosa a hora de aprobar unha evaluación ambiental. Que os técnicos da Consellería teñen en conta todo o que a legislación, lóxicamente, marca ou establece que se debe ter en conta. E as declaracións de impacto ambiental se fan o máis rigurosas posible, eso yo aseguro. E, en segundo lugar, o prazo non yo podo decir, o sinto, si direi a Consellería competente que si lle pode dar traslado, pero non lle podo decir se vai esta semana porque non lle podo decir porque non o sei, por lo tanto non lle podo dar unha contestación a eso. Boa tarde, conselleiro. Sobre a conferencia sectorial de migración que hubo hoxe, non se pode informar da Xunta, sobre a postura da Xunta neste asunto. Que lle parece, se non lle parece que o feito de que o PP vote en contra da nova lei de migración poda retrasar algún dos asuntos ou solucións que demanda o seu partido e as comunidades autónomas? Gracias. Bueno, pois, con respecto a primeira, xa lle dixen, non? Que nos creíamos e mantemos que inicialmente non se fixeron as cousas como se tiñan que facer, que si se decide que as comunidades autónomas acollan a migrantes, o normal é que teñan información, que non se enteren polos medios de comunicación, que vaya acompañado da financiación correspondente e que se faga todo de maneira moito máis transparente. Así o demandamos dende o primeiro momento e tamén temos que recoñecer que despois dese primeiro momento pois esta confusión se corrixiu e a día de hoxe se está traballando dunha maneira, pois falando, dialogando, e moito máis transparente e o agradecemos. Oxalá se manteña esta situación. E con respecto ao segundo, pois a verdade é que o Partido Popular amosou a predisposición a poder apoiar un texto legislativo no Congreso dos Diputados, lóxicamente non calquer texto legislativo. Neste sentido, fixo ou trasladorlle ao Goberno unha serie de propostas para poder ser incluídas e o Goberno, sorprendentemente, despois do que dixo, pois non aceptou ningunha das propostas do Partido Popular. Polo tanto, a ese texto inicial, a postura do Grupo Popular, é normal que sea de rexeitamento e supoño que ao longo da tramitación parlamentaria tentarase coas diferentes enmendas mellorar ese texto e facelo que se poida votar por parte do Grupo Popular. Isto non cambiou en ningún momento, non vai a cambiar, pero lóxicamente tamén queremos ter a nosa aportación a ese texto e non que che fagan entrega dun texto xa cerrado e que non, lóxicamente, nin é teu, nin se corresponde con nada do que ti aspirabas. Sí, hola, bons días. O Tribunal Supremo acaba de, nunha sentenza acaba de darlle a razón aos fixos discontinuos que poden traballar noutras institucións e que isto afecta en torno a 1000 traballadores, sobre todo do sector dos lumes en Galicia. Quería saber si, primeiro, a valoración da Xunta a este respecto e, segundo, si ten pensado modificar a lei de incompatibilidades, que, no fondo, é o que un pouco podería regular esta situación. Gracias. Pois sinto moito, pero non teño información para poder contestarlle a esta pregunta. Vamos, Tomás. Oye, moitas grazas.